Levante. Este panteón de Galicia es su antiguo mosteiro de San Domingos de Bonaval. Un dos seus abades, eu penso que debeu ser Bernal de Bonaval, un rei de Portugal, Don Dinis. Mesmo tiña relaxado literaria con Bernal de Bonaval. Él nunha cantiga dixo: eu non trovo en Provenzal sinón como Bernal de Bonaval. Debedes saber, amigos, que para min foi unha alta gloria, un alto honor estar aquí con vos. Y quiero lembrar las verbas de Fernán de Bonaval aquí en este lugar. Tiza fremosa, así en Bonaval. Ué, meu amigo de aquí, de Bonaval, coido eu que coitado é no seu corazón, pois migo non foi na sagrazón de aquí, de Bonaval, seu mandado non hei. De aquí leda non marcharei. De Bonaval, seu mandado non me chegou. Ai, amigos, moito máis leda vi eu. Came vou. De aquí, de Bonaval. Miñas donas e meus señores, eu xazo enterrado aquí, a pesar de que o meu corazón tamén sempre seguirá en Chacarita, en Buenos Aires, porque lembrade sempre que Buenos Aires ou Montevideo é tan Galicia como Santiago, igual que New York ou Boston é tan Irlanda como Dublín. Foi vos unha grande honra. Este monte cuase que Tabor, eu volvo o mundo que pertenzo e deixo este a vos. Saúde, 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 Deus fratescue Galequia é!